Decídeme 4 cousas. 4 cousas que sexan esenciais para que viva unha planta. Repito a pregunta, cales son as 4 principais necesidades dunha planta? Antes de dar a solución á anterior pregunta, imos formular outra. Por que hai tanta vida nas Rías Baixas? Imos coa resposta á primeira pregunta. Estás preparados? Que necesita unha planta para crecer? O primeiro, luz. CO2. Auga. E por último, nutrientes, como pode ser os fosfatos, nitratos e amonio, que lle está deixando esta pomba. Pois estades todos aprobados. Ademais, tedes puntos extra se vos acordades de que as plantas tamén respiran, por lo tanto, tamén precisan de oxígeno, tamén necesitan espacio, necesitan unha temperatura axeitada, un pH axeitado. Todo iso suma puntos, así que, moi ben. As necesidades das microalgas son moi parecidas ás dunha planta. A primeira é a auga, que como falamos dun ambiente acuático, é obvio que non escasea. A segunda, o CO2, que hai de sobra, e cada vez máis, para ben ou para mal. No océano hai diferentes capas de auga. Arriba, na zona fótica, é dicir, un lugar iluminado, unha máis cálida por recibir a luz do sol, menos salina e con poucos nutrientes, e abaixo, na zona afótica, é dicir, unha zona escura, unha máis fría, máis salina e con máis nutrientes. É dicir, a capa de arriba faltanlle os nutrientes, mentres ten luz solar, e a de abaixo faltalle a luz, mentres ten nutrientes. E non poden mesturarse? Sí, pero non é tan fácil. Ímolo ver. Gusta vos o vento do nordés? É forte e molesto, non? Pero imos ver como axuda a responder a segunda pregunta. Por que hai tanta vida nas Rías Baixas? Houston, temos un problema. Estou tapando unha explicación, cambio. Este vento empurra mar adentro a auga superficial, que recordemos, ten poucos nutrientes. E así, a auga do fondo, rica en nutrientes, aflora á superficie. Por iso é un fenómeno chamado afloramento. Vale, pois na superficie xa temos CO2, auga, luz e os nutrientes. Exacto, as condicións axeitadas para que crezan as microalgas. As células de fitoplancto, microalgas, reprodúcense ata esgotar os nutrientes e son comidas por pequenos crustáceos que forman o zooplancto, que comen como o monstro das galletas, desaproveitando boa parte da comida e, como pasa con todos os animais, a comida por un lado entra e por outro sae. Despois son comidos por peixes. E por que é importante que o zooplancto non aproveite ben a comida? A resposta está na plataforma continental, é dicir, para lá de Sálvora. Entón teño que mirar a Sálvora, non? Vexo Sálvora, vexo Ons, vexo Cíes... Mira a plataforma. A plataforma é o que está detrás. Exactamente, que é o que hai que ver na plataforma? Neve! En pleno agosto, mira! Chámaselle neve mariña a eses restos de comida desaproveitados, que, xunto con organismos que morren sen ser comidos, caen como folerpas ata chegar ao fondo, onde son reciclados polas bacterias mariñas, para dar lugar aos nutrientes. Acabas de ver que os nutrientes subían. Por qué? Que posteriormente usarán as microalgas, pechando o ciclo. Ademais, o que non pode ser consumido polas bacterias é materia orgánica que queda no fondo, sendo carbono que non se libera en forma de CO2, axudando a regular o clima. Por fin, o peixe pode estar tranquilo, xa comeu, xa se pechou o ciclo. Por pouco tempo. Este ciclo non se queda só no mar. Unha ave mariña, como o cormorán que acabamos de ver, pode acabar deixando as súas deposicións en terra. Ou ao revés, unha gaivota que comeu en terra pode acabar defecando no mar alimentando os microorganismos mariños como se demostrou na Universidade de Vigo. É dicir,
que unha gaivota pode comer patatillas na Praza da Constitución de Vigo e logo acabar dando nutrientes detrás de Cies. Así que xa temos a resposta á segunda pregunta. Por que hai tanta vida nas Rías Baixas? O vento do nordés provoca o afloramento, que leva nutrientes á superficie, dando de comer ás microalgas, que dan de comer o zooplancto e, por último, estes dan de comer os peixes. Se che gustou este vídeo, dalle gústame, suscríbete á canle e comparte. E se tes algunha pregunta ou algo que queiras aportar, deixa un comentario. Ata a próxima!